Manuel Baltar presentou o programa da sexta xornada sobre as deputacións do futuro. Terá lugar no Centro Cultural Marcos Valcarce o vindeiro 9 de xuño, traendo a debate o tema transparencia e protección de datos no ámbito local. Trátase dunha cita na que novamente volven colaborar a Deputación de Ourense e a Fundación Democracia e Goberno Local. Que forma parte do ADN desta institución, fundamentalmente neste mandato Ourense 15-19, no que, como sabedes, leva o nome de transparencia unha das comisións informativas da Deputación. Temos unha deputada delegada en materia de transparencia e goberno aberto e, en definitiva, se trata dun campo no que obtemos o recoñecemento a nivel nacional de calquera organización que traballe neste ámbito que nin é ni máis ni menos que o directamente vencellado coa rendición de contas, coa transparencia, coa participación cidadán, que non só nos interesa, sino que acollemos o venres próximo esta deputación, este Centro Cultural Marcos Valcárcel, para que os máis reputados especialistas de España nesta materia pois veñan a Ourense a falar destas cuestións. Baltar lembrou que a Deputación de Ourense será a primeira de Europa en implantar o sistema de auditoría social de transparencia, un método que permite avaliar a transparencia na xestión en tempo real. Esta innovadora ferramenta permitirá coñecer en cada momento o nivel de cumprimento coas obrigas de transparencia e dereito ao acceso á información de todos os entes obrigados por lei na provincia de Ourense. Ademais, permitirá a participación dos cidadáns e actores sociais no proceso de avaliación continua, nun exercicio único de rendición de contas en España.